Sabes que? Que o ollo do cu non ve. Ben, en que punto deixamos? Xa lle dixen que non sei nada do asalto. Levo poucos meses de defensor no castelo e non sei nada. Pode torturarme o que queira, que non vou decir nada. Torturarte? Unha idea señal. Sí, señor. Gústame. Se as sois irmandiña non sabedes o que vai pasar. O que? O que vai pasar. Disculpa. Vamos a deixar as cousas claras. Carreira popular, pinchos irmandiños, cea medieval, asalto ao castelo, e moitas máis actividades. Queda claro? Feudoñento. Vale, neno, sabédelo, de acordo. Pois iso. Teño que limpiarme. Atende, non me prenderei con chuminadas. Importan el collóns que os sepas ou non. 4 de suyo, sí ou sí. En Vimianzo, 20 aniversario. Agora dirás que non podes, que estás moi ocupado. Dame igual, xa suxei todo. Reza o que sepas. Non che servirá de nada. Xa escoitaches o CD Irmandiño Son? Encántame este CD. Todos en formación, paremos esta rebelión. Arriba escudos y sacadeas largas, largas forjadas. Xa tengo un pincho Irmandiño para enseñar. Que esperamos. Ei, que pasa? Non escoitaches? Irmandiño e vai traballar a horda.